Queridos Reis Magos, Este ano porteime moi ben. Saquei boas notas. A ver se me podedes traer un bolso novo. un coche novo, Un xogo para compartir unha boa tarde con toda a familia. E o iPhone 16 tamén estaría ben. Eu penso que hoxe en día sí que os rapaces e rapazas teñen demasiadas cousas. Ola, son Lorena e teño unha filla de 7 anos. Culpa nosa dos pais, non? Para intentar suplir o pouco tempo que pasamos con eles. No, eu penso que non. Xa che digo, eu moitas veces penso e digo non pedía menos cousas que as que piden os rapaces hoxe en día. Hola, son Patricia e teño 2 nenos de 18 e de 10 anos. A diferencia igual é o que reciben os rapaces e rapazas agora e o que recibíamos nós. Eu son David e teño unha nena de 9 anos. Nós, na miña época, por exemplo, eran os reis os que che traían un agasallo e xa estaba. O resto do ano, nada de nada. Hola, son Sol e teño unha nena de 5 anos. Os reis, eu penso que a veces tolean. Son 3, veñense arriba e veña regalos. Reciben as cartas así distraídas e entonces non as xuntan e deixan regalos en todas as casas. Nas dos avós, nas dos tíos, nas dos pais. Eu fagolle unha carta tamén aos Reis Magos na que lle digo, puntualizo o que ela pide e onde teñen que deixar cada cousa para non chegar e vernos un pouco desbordados. Regalar moitas cousas lle resta valor aos regalos totalmente porque non se aprecia o mesmo. A miña, por exemplo, digo, isto non lo abrí nunca, e digo, efectivamente, e é dos reis do ano pasado, e abríchelo aquel día e xa máis. Eu falaría moi seriamente cos Reis Magos si lle trouxese o tema das cremas, do maquillaxe, todo isto, el skincare que le llaman. Sí, estou de acordo, porque a idade limita moitísimo, entón eles pensan que poden pedir cousas xa de maiores. Entón é unha boa forma de dicirlles non, mira, estas cousas non as traen os Reis Magos. Os reis saben que non poden traer tecnoloxía en plan videoxogos, nin tablets, nin nada deste tipo. Nin agora, nin nos próximos anos. Ata ser ben grande, hasta que ela sexa grande. Si no meu caso, miña filla levanos pedindo unha Nintendo Switch e eu na miña carta lembrolle aos Reis Magos que a Nintendo Switch non vai a entrar na casa porque non é pertinente. O que hai que ser, que hai que pedir consentidiño.